chega un momento no que, por diferentes razóns, pois cambia de lingua, vale? E vamos contar o meu caso persoal porque pode ser descriptivo, non? Obrigado. Mirade, meus pais habitualmente, sobre todo a miña nai, falaba sempre en galego, menos cando falaba con unha persoa de traxe e gravata. Médico, banco, ou con nenos e nenas. Basicamente, os seus 4 fillos, vale? Entón, como a xente aprendía galego espontaneamente, os nenos había que falarse en castellano, que era a lingua máis prestixiada, non? Entón, eu criei-me en castelán, un neno castelán falante, tive unha serie de experiencias ao longo da miña vida que pouco a pouco, despois, analizando cando xa era adulto, me dei de conta de que foron as que provocaron a miña mudanza, o meu cambio, non? 13 anos, eu estaba en Noia, nunha aula onde todos os rapaces e rapaces eran galego falantes, menos eu non, eu falaba castellano. Chegou a profesora o día das letras galegas, entrou pola porta cunha tabla, non? Entrou cun vaso e cunha vela. Entón dixemos, rapaces e rapazas, non vexo mellor forma de coñecer o pensamento de Castelao que falar con ele. Hoxe vamos facer a Ouija co espírito de Castelao. Baixou as persianas, apartou as mesas, puxonos en círculo, puxo un tabuleiro no centro, encendeu a vela, apagou a luz e a min díxome José Luis, porque eu antes chamábame José Luis. Despois, aos 18, puxeme Xosé Luis. Con X, con X. Debería telo cambiado o ter para o Xota, como en portugués. Pero xa é moito traballo. Dixo, Xosé Luis, pon o dedo encima do vaso. Puxou o seu dedo encima do vaso, entón empezou a invocar a Castelao. Afonso Daniel Rodríguez Castelao, pai da patria, irmão, Castelao. Estivo 2 minutos así, non? Entón dixo, Castelao, estás aí? Entón sentí así como unha vibración e o vaso moveuse para o ese e para o aí. E dixo a profesora, rapaces, estamos falando con Castelao. Alguén quere facerlle unha pregunta? E dixo unha rapaza, Castelao, está por aí Rosalía? Dixo que estaba con Aurelio Aguirre, que sei que era un amante, bueno, total. Máis preguntas. Que música che gusta, Castelao? O Rolling Stone. Bueno, estiven falando con Castelao durante toda a clase, ata que ao final dixo a profesora, a mellor quere Castelao facernos unha pregunta a nós. Entón Castelao preguntou, e vos falades galego? Entón, sí, eu sempre, a mí gustame moito, a mí tamén, tal. Pero eu quedei calado. Entón dixo Castelao, e ti? E eu dixi, Castelao, yo non hablo gallego, pero te juro que empiezo mañana mesmito ya. Claro, non era o momento. Non conseguín, non tiña autoestima suficiente como para ese paso de aos 13 anos cambiar de lingua. Non sei, presionaba moito o que dirán, non? Este tipo de cousas que como adolescente, pois... Entón, non foi aí. Pero daquela época chegaron os dibuixos animados, chegou a TVG, a Televisión de Galiza, e chegaron dibuixos como Candy Candy, que era unha pija que falaba galego. Entón, chegaron os pitufos que falaban galego, e había un pitufo, que era o pitufo zoupón, o pitufo torpe, aunque lle saía todo mal, pero falaba un galego maravilloso. Unha fonética, uns xiros lingüísticos, eu quedaba mirando para aquel pitufo e dicía, mira para ti, me parece. Bueno, total, chegou as bolas do dragón, iso biche delo aquí, vale, tamén dicía, bueno, estes xaponeses falando mellor galego que a mí, pero claro, levaba por dentro, non? Porque ainda non me atrevía a dar o paso, non? Na clase de galego, sí, vale, ou cando iba a aldea, así, 4 cousas, non? Pero fora deses ámbitos non. Que pasou? Que en bacharelato chegou un profesor
Bernardo, bueno, había moita comunicación co alumnado, non? Era un profesor novo, e un día estaba explicando ali na pizarra o sistema vocálico galego, temos de vocais, etc. E eu quedei embasbacado, asustado. Levantei a man e dixenlle: Bernardo, ti és o pitufo Zupo. Ti és o pitufo torpe. Entón, el parou a clase e dixo: sí. El fora o actor que dobrara o pitufo para teoría. Entón, claro, ao longo da miña adolescencia xuntáronse moitas cousas, moitos factores para que eu ese día non empezase a falar galego. Entón, dixe, hoxe, recordo que cheguei a casa falando galego e dixe: mamá, hoxe, a partir de hoxe, vou falar sempre en galego. Onde están os zapatos? Perdón, dixen eu a miña nai, onde están os zapatos? Miña nai de padrón, aí ali ese seo, dixe: galego, ti non sabes falar zapatos, non é zapatos, é zapatos. Bueno, total, así me convertín en neofalante, non? Despois estudei filoloxía galego-portuguesa en Santiago, que despois separouse en filoloxía galega e filoloxía portuguesa. Vale. E, bueno, co tempo empecé a reflexionar sobre isto. O primeiro libro que escribín levou un premio importante en Galiza, pero era moi aburrido. Miña nai non pasou a primeira páxina. E eu dixen, aquí pasa algo. Entón foi cando, despois da experiencia do Nunca Máis, e aprender dos humoristas e das humoristas as que compartimos ese proxecto, pois aí o medio en Galiza, non? Nesa época, por exemplo, eu xa era profesor, e para saber que pensaban os rapaces e rapazas sobre o galego, nese momento, hai 8 ou 9 anos, decidín non preguntar na aula que pensades do galego, porque os alumnos e as alumnas ao profesor dinlle o que quere escoitar. Entón, o que fixe foi coller unha grabadora e ir a un botellón. A Alameda de Santiago, botellón, unha madrugada, achegueime un grupo de rapaces e rapazas, dixense: mirade, importaríavos falar sobre o galego. Antonio Escotado, na súa historia das drogas, explica moi ben que o consumo de drogas produce desinhibición, non? E aí estaban moi drogados, moi drogados. Entón, ningún problema. E empezaron a falar, eu grabemos, non? Entón, despois, resumín as súas expresións en diferentes categorías. A categoría A era desprezo pola lingua. Entón había un rapaz que decía: pero que mierda, dejaros de desarrollo del gallego que non estamos en la aldea. Ou, si hablas gallego non te comes un rosco. Ou, gallego, aún se supiese hablar inglés. Despois, na categoría B, indiferenza. Nese grupo de rapaces, dicía: